Que faz, Fante? Hola, rapaces. Estou pintando un retrato de Tupa, a portrait of Tupa. Pero eu non vexo a Tupa. Onde está? non está. Estou no pintando a partir desta fotografía. Seguro que lle vai encantar. Eses son os ollos, verdade? Así é, Rafa. That's right. Eu tamén quero pintar. E eu? Aí sí. Pois iso está feito. O único que precisades é un lenzo, un pincel, unhas pinturas como esas e... o máis importante. Sabedes que? A imaginación. The imagination. Xa sabedes que queredes pintar? Eu xa o sei. Vou facer un retrato de Tutu. Vale, pois eu píntote a ti e logo regalocho. Oh, sí, é moi boa idea. Aquí teño 3 cores. Vermello, azul e amarelo. Pero Tutu é laranxa. Que fago? Iso ten fácil solución. Tes que mesturar o vermello e o amarelo e terás o laranxa. Orange. Fabuloso! Estupendo! Podedes conseguir calquera cor que queirades mesturando o azul, o vermello ou o amarelo. Para iso, só tedes que usar a vosa paleta. Aquí poderedes conseguir todas as cores que poidades precisar. Por exemplo, se queredes pintar a erva, the grass, basta con que mesturedes 2 cores. Unha é o azul, blue, e a outra, cal credes que é? O vermello. Non, o amarelo. Non, é o vermello. Só hai un xeito de sabelo, e é probando vos mesmos. Mans a obra! É con amarelo, Fante. Se mesturo o azul e o amarelo, sae verde. Moi ben, Rafa. E co azul e vermello teño o morado para pintar os lunares de Rafa. Hello, Nina. Mira, Nina, estou pintando un prado verde. Pintar! Pintar! Quero pintar! Ti tamén podes pintar. Pero dame esa pintura. Ainda és demasiado pequena para usar as pinturas. Espera un momento. Mira que ceras de cores tan chulas teño para ti. Quero pintura. Non pode ser, Nina. Ainda és moi pequena. Ben, imos aló. Vale, eu xa rematei. Eu? Un último retoque e listo. Pois agora non o toquedes. Don't touch it. Por que? Porque agora debemos deixar que a pintura seque. Se a tocades, mancharedesvos e, ademais, estragaredelo o traballo. Tupa! Tupa! Moi ben, Nina. Recoñecíchela. Sí, é igual que Tupa. O teu retrato está genial, Fante. Grazas, Rafa. Thank you very much. Vexámolo teu. E ese son eu. A que é moi bonito. Non che gusta, Tutu? É que non me recoñezo moi ben. Ti que opinas, Fante? It's very beautiful, Rafa. É moi bonito. A ver o teu, Tutu. Que chulo! Pero, por que non pintáchelo o prado? Porque sempre estás nas nubes, Rafa. É un bo retrato, Tutu. Good portrait, Tutu. Ti veches moita imaginación. E ti, como vas, Nina? Remataches? Non. Está ben, Nina. Deixámosche que o remaches. Imos dar un paseo mentre seca a pintura. Xa verás, Tutu. Seguro que cando estea seco che gusta máis o teu retrato. Non, se é bonito, Rafa. O que pasa é que podería ser eu unha
rapaces. A pintura xa debe estar seca. Imos ver como quedaron os nosos debuxos. Vaya, Nina marchou. Fante, cando seca a pintura, cambian moito os debuxos. Que? Ah, Pero que lle pasou, Fante? Pois mirade o meu. vaya, rapaces. Que faena. Creo que teremos que falar seriamente. ¡Oh! Pero... ¡Nina!